Coral Polifónica de Piloño, en Vila de Cruces. Fúndase na parroquia de Piloño no ano 1995 con nome de Orfeón Parroquial Nosa Señora de Oivás, composto por 33 voces mixtas. Non obstante, posteriormente, por diversos motivos, este Orfeón cambia a súa formación no ano 2000, pasando así a contar con só voces femininas. A finais de 2003 incorpora de novo voces masculinas a coral, que agora conta con 32 componentes. Entre as actuacións máis salientables dentro desta nova etapa destacamos a organización dos concertos de Nadal dende o ano 2001. Participou na inauguración do Auditorio Xosé Casal de Vila de Cruces. En maio de 2003 grava o himno de Vila de Cruces xunto á banda artística de Merza no Auditorio de Galicia. No Teatro Principal de Santiago de Compostela no ano 2007 dá un concerto na gala contra a bulimia e a anorexia. É un convidado fixo nas galas Crucesarte e colabora nas xuntanzas da Solaina de Piloño. Participou nos concertos celebrados en Rodeiro, Cumeiro, Santiso, Berres, Torneiros, Pontedeume, Tomiño, Moaña ou Lalín, entre outras moitas localidades. Membro da Federación Coral Galega dende o ano 2011, participou na segunda homenaxe a Anísia Miranda, que tivo lugar na Fundación Xosé Neira Vilas. Actuou no segundo Festival de Habaneiras da Deputación de Pontevedra e nese mesmo ano 2013 viaxou á localidade portuguesa de Alpiarsa, invitada polo Orfeao da Sociedade Filarmónica Alpiarsense. Colabora no Concello de Vila de Cruces na organización da Gala da Festa Gastronómica do Galo do Curral. O pasado ano organizou o primeiro Festival de Habaneiras a Carixa, en Merza, e o pasado mes de novembro participou no certame internacional Villa de Avilés. A Coral Polifónica de Piloño interpretará Ojos de España, de Bert Kaempfer, Terra Meiga, de Rei Rivero, El Menú, de Carl Donner. O seu director é Enrique Viz Otero.
Espíritu,